Luís Soto Fernández nace en Podentes, a Bola, no ano 1902, onde a súa nai, Sara Fernández, exercía de mestra. O seu pai, Camilo José Soto, era contable en Celanova, a vila máis grande da Bisbarra. No ano 1906, a familia trasládase a Vilanova dos Infantes, unha pequena e fermosa vila ourensá onde Luís xoga polas ruelas con outros cativos. A vida cotiá naqueles tempos facíase arredor das lareiras e foi aí onde Luís empeza a formar a súa identidade. Neses recordos da cociña atopei mundos descoñecidos pro meu matinar. Os seus pais, persoas de pensamento avanzado para a época, forxan paseniñamente a súa maneira de ser. O pai de Luís Soto, que non me lembro como se chamaba, eu conocín, era xa un home de esquerdas, firmemente de esquerdas, un mestre, moi radical, sobre todo no aspecto religioso, moi ateo e moi... no aspecto, era da ideoloxía da Institución Libre de Enseñanza, vagamente, non? Soto, polo tanto, xa creceu, medrou nunha familia progresista. A súa nai, que conservou sempre a condición de cristián, pero aceptando, que é moi típico da familia de Luís Soto, aceptando os postulados da esquerda, incluso da extrema esquerda, cousa que non existía na época prácticamente, porque non había cristianos para o socialismo, pero eran como doña Sara, a nai de Luís Soto, foi como unha avanzada de cristianos para o socialismo. De xeito que el xa nace nun ambiente favorable a posición comunista e nacionalista na que desembocou finalmente, contribuiu a crear. Con 9 anos é un rapaz desperto a quen lle interesa a lectura e outras disciplinas que lle imparten no Colexio dos Escolapios, en Celanova. Aínda é un neno, pero enfróntase cara a cara coa realidade da vida. Erguíame ás 6 da mañá para chegar á misa ás 7, onde agardaba o padre Ferrete. Ía en aunas, mollado como un pito fraco, e así estaba nas clases até as 12 do día, sin recibir compasión de ninguén. Foi moi bo estudante. Estudaba nun cuarto pequeno, cun candil de petróleo que me escarallou os bronquios. Porén nos libros estaban a esperanza, a liberdade, a xustiza e a rebeldía. Soñaba con ser psicólogo ou economista para poder resolver os problemas das xentes, pero sabía que un neno pobre na Galicia daqueles tempos non o tiña doado. Xa dende neno, aquí en Vilanova, estudando en Celanova cos frailes, e vendo a miseria que había no pobo, as súas inquedanzas sociais empezaron a florecer. Houbo momentos na súa vida que ademais constataron as súas irmás que nun momento que en Celanova houbo unha homenaxe a Curros, el, sendo un neno, participou como orador nese homenaxe, falando de Curros Enríquez como bate social importante naquel momento. Con 14 anos coñece a un curmán da nai que ven da Argentina e trae libros. Un deles, o Contrato Social de Rousseau, o marca definitivamente e afianza nel a súa maneira de ver as cousas. No ano 1918, calculo eu, 19, sendo Soto un crío, meu pai tamén, pararon unha traída de augas particular que viña a casa desde varios kilómetros cara a serra, e estaba chegando esa traída de augas a casa dun administrador de rentas aristocráticas, concretamente o administrador do Conde de Santa Marta, que tiña propiedades en Vilanova. Entón, fixeron unha movilización, pararon a traída de augas, cando esta chegou ao centro de Vilanova. Esperaron a chegar. Unha vez que chegou, paralizárona e apropiáronse da auga. Apropiáronse da auga e fixeron un pilón que está funcionando e que lle dá auga a toda a vila, porque antes a fonte estaba nas aforas
Ese foi a primeiro combate en que participou. Despois tamén frenou como líder juvenil con estes mesmos compañeiros, frearon a construción de dunha sepultura a un crego dentro do santuario de Nosa Señora do Cristal. Eles dixeron que aquilo era do dominio público e que non se podían facer excepcións e que tiña que ir ao cementerio como todo o mundo. E pararon tamén o enterramento. De todas maneiras, ese enterramento consumouse e o crego está ali enterrado. Está ali enterrado. Pero eles foron detidos e houve multas. En fin, estes foron os primeiros combates por obxectivos mínimos, pero, desde logo, cargados de contido social. Con 16 anos remata o bacharelato con matrícula de honor e quere ir á universidade, pero non ten posibilidades, polo que decide embarcar cara a Argentina na procura dun futuro mellor. Por equipaxe, unha maleta con libros e 5 pesos no peto. Marcha a Argentina porque Mama Sara, con 6 fillos, non podía mandalo á universidade. E o curmán de Mama Sara prometeulle que ali el iba a ir á universidade. Non foi así. Chegou ao ver que non tiña axuda para ir á universidade, pois afastouse da familia. En Bos Aires coñece a moitos galeguistas no exilio. Eduardo Blanco Amor, Ramón Suárez Picallo, Rodolfo Prada. Traballa arreo, pero nada do esperado se cumpre, e con 17 anos decide probar fortuna por si só, montando un pequeno xornal, El Eco de Huíncar Renancó, no que defende os dereitos laborais da clase obreira. Un pequeno periódico, El Eco de Huíncar Renancó, con un italiano e un amigo linotipista que lle facía os traballos. El era tan amigo do italiano que compartían todo, non tiñan diñeiro, compartían roupa, hasta compartían amores. A súa estadía na Argentina é difícil e mamá Sara sofre por el en Galicia. Pídelle que volva a casa e Luís retorna a terra no ano 1921. Mamá Sara entérase de que non está facendo o tío o que debía facer por él. Entonces sabe que malvive de alguna maneira lá e reclamo un irmán da mamá Sara Belardo, que estaba en Bos Aires, paga a viaxe e volve aquí. É un mozo de 19 anos forxado no traballo e no esforzo, cunhas vivencias persoais que consolidan profundamente as súas ideas progresistas, provocando que o seu pensamento afonde cada vez máis nas teorías socialistas e marxistas, feitos que o levarán a crear, xunto con Benigno Álvarez e outros camaradas, o Partido Comunista de España en Ourense. Soto tamén participa na fundación o 1 de maio de 1931 na sección de Ourense do Partido Comunista de España. Aquí cando se incorpora oficialmente ao Partido Comunista, aínda que el xa era simpatizante anteriormente destas ideas. Ali está, por exemplo, Benigno Álvarez, un veterinario do cal tuvo moita relación a súa familia. Estas ideas que se expresan a nivel sindical no mundo do ensino e no nivel político no Partido Comunista mantenas Luís Soto ata o final da súa existencia. E a mesma preocupación por Galicia, aínda que non existise o Partido Comunista de Galicia, que se crearía moi tardíamente no tardofranquismo, o que sí que podemos observar sempre é unha inquedanza de que a forma de traballar ou a acción ou a execución do programa comunista ten que se realizar dentro do que é a nación galega. En 1922 é chamado a filas para participar na Guerra de África. Luís non vai á fronte, xa que os seus estudos permítenlle realizar outras funcións na retagarda. Durante eses 3 anos afianzase nela a idea de ser mestre. Necesita buscarse un medio de vida. Consígueo en 1928, con 26 anos, tendo como primeiro destino Buscalque, en Lobios, unha pequena aldeiña preto de Portugal. A primeira escola que tuvo foi precisamente na raya de Portugal, en Buscalque,
preto de Aceredo, había que cruzar un río, hoxe está solagada, e cando chegou á escola, preguntoulle aos rapaces, quen son eu? E dicen, o barqueiro, porque el tivo que remar sin saber, porque aquel día o barqueiro non estaba para cruzar o río e ir á escola. Eran moi pobres, e aí nace unha historia moi bonita. Un neno que anteriormente a él esa escola fora rexida por un mestre andaluz, e debuxou unha mariposa, e dixolle aos nenos, que é isto? E dicenlle, é unha bolboreta. O mestre dicelle, non, é unha mariposa. Un dos nenos, que era moi espabilado, dice, estás mentindo, esta é unha bolboreta. E marchouse e non quixo volver máis á escola. Cando chegou o meu tío Luís, enterouse diso, foi buscar o neno, faloulle en galego e díxolle que ele tamén lle chamaba bolboreta, que non era unha mariposa, que mariposa era para os casteláns, para el, para os nenos galegos, os arrayanos, era unha bolboreta. Luís aplica unha pedagogía diferente, imparte clases de lectura, escritura, gramática ou aritmética fora da aula, no campo, baixo un carballo, mergúllase na realidade dos rapaces atraéndoos con xogos e música. Dá clases nocturnas aos maiores para loitar contra un analfabetismo que superaba o 50% da poboación galega. Preocúpalle Galicia, as súas xentes e os nenos en especial, e exprésao nos xornais da época, La República e La Zarpa, igual que a outros enlleiros galeguistas, denunciando a falta de liberdades e o atraso económico e social da terra. A República traía, como é ben sabido, un bafo de esperanza, un alento de utopía, en certa maneira. Soto é deses protagonistas que queren participar dese proceso constituinte do que tiña que ser a República. Unha República social, unha República preocupada pola cultura, pola educación, polos dereitos humanos. Entón, el nese sentido realiza dende o seu lugar ese tipo de traballo. Hai a frase de Galeano que moita xente facendo cousas pequenas en lugares pequenos son capaces de cambiar o mundo. Soto encaixa perfectamente nesta descripción. El, nese momento, cando chega á República, xa colabora, por exemplo, con un xornal que se titulaba La República, de Jacinto Santiago, un xornal de Ourense. Aí escribían tanto os nacionalistas como Otero Pedrallo, como os comunistas, os socialistas e republicanos. O que quero dicir con isto é que cando chega a República, Soto xa está nos postos de saída. Non o colle de sorpresa, ni é unha revista que se aproveita dunha nova situación. El forma parte dese empurre que se fai para que chegue a República. En 1930 nace a Asociación de Trabajadores de la Enseñanza en Ourense, un movemento de renovación pedagóxica que aglutinou a máis de 400 mestres. Luís foi un dos seus máis destacados membros, chegando a dirixir a asociación no ano 1932. A Ateo foi a sección máis distinguida da Federación Española de Trabajadores de la Enseñanza, publicando a revista Escuela del Trabajo, cun ideario claro: remover os adiantos pedagóxicos, defender os traballadores do ensino fronte aos abusos do poder e promover a xustiza social. Luís Soto vai ter un papel destacado na organización do Maxisterio ourensán nos anos anteriores á proclamación da Segunda República. Hai unha xeración de persoas nacidas prácticamente co século, que estudaron Maxisterio nas distintas normais de Galicia, algúns fora, que empezaron, eu creo que un pouco xérmolo pode ser en torno ao Semanario La República, que dirixía Jacinto Santiago, que era profesor de Ciencias na Escola de Maxisterio, e dirixía o Semanario La República, como decíamos. Entón, bueno, un grupo de mestres comenzan a colaborar na República, rompendo un pouco ese neutralismo que viña sendo habitual no Maxisterio, pues, aquela teima que tiñan e que o Maxisterio non podía tomar partido, e comeza este grupo de mestres, entre eles Luís Soto, que din que o Maxisterio pues, ten que tomar partido porque os nenos que lle veñen ali á escola rural veñen mal alimentados, e iso hai unhas causas estruturais e eles van tomando partido en favor das clases populares e en favor desa infancia desprotexida. Entonces, ese neutralismo anterior aos anos da República rómpese completamente, comenzan nese semanario que dirixía Jacinto Santiago, e na Zarpa tamén, La Zarpa de Basilio Álvarez,
comenzan a escribir algún artigo de educación, pero xa con un contido político. De feito, o titular máis repetido era Pedagogía e Política. Albino Núñez, Luís Soto, Baltasar Vázquez, Manuel Sueiro, todos eles escribían normalmente con ese titular, Pedagogía e Política, dicindo que o magisterio tiña que romper ese cisma que tiñan anteriormente de non poder participar en política, de non poder manifestarse, de non poder pronunciarse, para ser uns axentes activos no cambio social. A revista facía nese primeiro momento de altavoz, incluso se invitaba a profesorado da Escola Normal de Mestres ou a inspectores e inspectoras que fixeran artigos para a revista. Eso todo a partir do número 6, é dicir, a partir de setembro, en que Albino Núñez se traslada para a Coruña como director do Grupo Escolar Concepción Arenal e empeza a tomar rendas da revista e da asociación Luís Soto. Luís Soto era naquele momento pertencente ao Partido Comunista e el xunto con Baltasar Vázquez e con Félix Salgado del Moral, podía ser un pouco esa terna de membros do Partido Comunista que lle deron un xiro ideolóxico á revista. Créase unha sección fixa que se chamaba Pedagogía Proletaria, iso é un indicativo de que falaban eles por frente a un neutralismo anterior, a esa república respetuosa con las conciencias e tal. Dices, non podemos respetar unhas conciencias que están adulteradas por tantos anos de autoritarismo, de falta de libertades, etc. As conciencias hai que revolucionalas, hai que despertalas, e instalan esa nova etapa na revista. Xa digo, Soto, primeiro como presidente da ATEO, no ano 33-34, e chega incluso con Acuña e con Baltasar Vázquez a dirixir os últimos números da revista. A revista saliu desde marzo do 32 hasta marzo do 34. 26 números sacaron da revista. Como dicían eles, viaxaban a Ourense desde as distintas escolas. Soto estaba en Penosiños, en Ramirás, Albino Núñez estaba por Maceda, Baltasar Vázquez tamén, ali por Bustavalle en Maceda, Eligio Núñez por Cambeo, Fernández Mazas tamén estaba por ali por a zona do Pereiro da Guiar. Eles reuníanse, poñían un peso cada un encima da mesa e salía o número da revista. Non só facían os artigos, senón que pagaban a imprenta para que pudera salir a revista. En 1934 trasládase a Mondariz, onde impartirá a escola. A proximidade a Vigo procúralle unha participación máis activa en mítines e asambleas da FETE. Corre o ano 1935 e Luís participa activamente en actos reivindicativos reclamando unha autonomía política para Galicia a través da Frente Popular. Participa, por tanto, no seu lugar, que naquele momento era profesor en Mondariz, na creación da Fronte Popular, en colaboración con Vigo. El viña bastante a Vigo, onde estaba o lugar de dirección do Partido Comunista. Ben, cando chega a victoria da Fronte Popular, o seguinte reto que Soto se pon diante é o Estatuto de Autonomía. Entón, isto temos que engarzalo co que falábamos antes da Federación Galega, desas inquedanzas sobre Galicia que tiña Soto. El participa na campaña do Estatuto. Consiguen sacar o Estatuto e hai aí unha imaxe moi expresiva que é a unidade dos comunistas e os nacionalistas na provincia de Ourense, cando Alexandre Bóveda polo Partido Galeguista e Benigno Álvarez, o seu camarada do Partido Comunista, comparten diferentes mítins por toda a provincia de Ourense en defensa do Estatuto. É dicir, que a cuestión da defensa de Galicia e da diferencialidade de Galicia en xentes do Partido Comunista de Galicia existía. Outra cuestión é que se formalizase nas estruturas orgánicas, como pasaría, por exemplo, en Cataluña con el PSUC. Por tanto, Soto chega ao xullo do 36 feliz do triunfo da Fronte Popular e feliz polo triunfo do plebiscito do Estatuto de Autonomía. Pero se aproximan tempos duros nos que os seus desexos e esperanzas desaparecerán. Xullo de 1936, días negros, ilegalízase ateo e suspéndeselle de emprego e soldo polas súas ideas progresistas. Cando chega o 36, el está de mestre en Mondariz, forma parte do Comité de Defensa da República e organiza unha partida de voluntarios para ir a combater as barricadas de Vigo, porque a zona sur de Pontevedra quedou leal á República, entón fixeron un pouco de contención ao avance que se vai producir dende o norte, sobre todo dende que caiga Vigo.
Eles marchan entón a Vigo, ás barricadas dos Choróns, aquí arriba. Como é sabido, perden, entón cando van retrocedendo. Luís logra escapar de Mondariz disfrazado de frade ata Vilanova dos Infantes e ali vive agochado durante un ano entre as casas dos veciños. Pudo traerse aquí vestido de frade con un amigo da súa irmá Marina, que o Padre Vila, que era frade franciscano. De noite chegaron cun salvoconduto falso a Vilanova, pola noite. E Mama Sara xa falara co cura, porque nese momento os curas, algúns curas, acolleron os fuxidos, falara co cura e estaba escondido na retoral. Pero alguén que non era precisamente da corda do meu tío Luís, enterouse e entonces acordaron pasalo á casa do Porto de Outeiro, que é onde vivía o avó, o velliño, o pai de Mama Sara, papá Manuel, para ali poder, coa desculpa de coidar o velliño, guardalo a él. Ali os veciños, sobre todo Manolo Gamarro, a quen quero recordar, porque toda a súa familia, Lola, a súa muller e él, axudárono en todo momento. Con eles pasou noite boa. Con eles escondíran no entromillo cando viñan os coches de Falanxe da Garda Civil a buscar, que viñan precisamente á casa escola, non iban ali porque non sabían que aquela casa siquera era deles. E foron grandes amigos. Ali estuvo hasta abril de 1937. Despois escapa a Portugal, cara a Tourén. Un pobiño que tiña entón 40 veciños. E no intre en que eu recalei nel, había 80 refuxiados galegos, todos sin un can e sin ter que comer. Máis tarde Lisboa e despois Francia. Estamos xa en xuño de 1937. Debe emigrar para salvar a súa vida, pero síntese obrigado a volver a España e loitar polos valores que conforman a súa existencia. Cheguei a Valencia buscando a matria, da que tivera que fuxir para escapar da morte aos 30 anos. É aí onde coincide con Castelao, Ramón Suárez Picallo, Enrique Lister, Portela Valladares e outros. Xa neste contexto bélico da Guerra Civil, el ten unha actividade realmente moi importante. Tense dito, ou tense a imaxe de que Luís Soto era unha especie de secundón, un actor secundario dentro de todo o que foi o Partido Comunista, despois as xiras con Castelao, das cales falaremos, pero isto non é así, porque se un observa a actividade que Luís Soto desenvolve na retagarda, en Valencia, descobre que era dun activismo realmente asombrante. Por un lado, forma parte da Executiva Nacional da Federación de Traballadores do Ensino da UGT, cunha media de afiliados entre 30.000 e 40.000 afiliados, e é o responsable de propaganda, que é un aspecto moi importante durante a guerra, toda a guerra de cartelería, de consignas, etc. Dirixe el Magisterio Español, que é o xornal da Federación dos Traballadores do Ensino. Ademais disto, forma parte, constitúe Solidariedade Galega Antifeixista, que digamos é o órgano que agrupa a todos os antifeixistas galegos da zona republicana, e onde se atopa, entre outros, con Castelao. Neste contexto da Solidariedade Galega Antifeixista, prodúcese unha elección de quen vai ser o secretario xeral, e confórmanse dúas listas. Dun lado está Castelao, para ser o secretario xeral desta organización, e do outro está un diputado ferrolán do PSOE que se chama Pedro Longueira. A diferencia entre eles era moi clara, que Pedro Longueira era antiestatutario. Votou sempre en contra do Estatuto de Galicia, tanto nas Cortes de Valencia como nas de Barcelona e incluso nas de México, que é cando se consigue aprobar definitivamente o Estatuto. Pero era do Partido Socialista, e Castelao era do Partido Galeguista. Soto non ten dúbida con quen ten que estar, e forma parte con Castelao desa candidatura. En xullo de 1938, Castelao viaxa a América buscando apoios para a causa republicana, e Luís Soto acompáñao, un fito que cambiará definitivamente a súa vida. O ministro de Exteriores da República, Álvarez Vallo, propón a Castelao facer as xiras por Estados Unidos e Cuba. Deciden que vaya a Castelao precisamente pola importancia da emigración galega nestes dous países. Era moi alta o nivel de emigrantes galegos en ambos países.
e Castelao pide que lle acompañe alguén. Hai distintas versións sobre por que se decide que vaya Luis Soto, pero que sabemos é que é el o elixido. Hai quen di que foi por decisión do Partido Comunista, hai quen di que foi decisión propia de Castelao, e hai incluso quen di que tocoulle porque descartaron a outros. Castelao marcha antes que Luis Soto a Estados Unidos, porque Luis Soto queda en París, en Francia, para asistir a unha reunión da Internacional de Traballadores do Ensino. É dicir, estamos falando da Internacional que afecta o sector do ensino de todo o mundo, apoiado pola Internacional Comunista. Por lo tanto, el cando marcha a Estados Unidos e a Cuba, leva un mandato de creación de células sindicais e políticas. Soto non é o escribán de Castelao, non é quen lle leva a maleta, non é un botones de Castelao, como ás veces parece que se dá esta imaxe de que era quen o acompañaba. Non é verdade. A verdade é que ele levaba unha misión encargado polo Partido Comunista de España por un lado e pola Internacional de Traballadores do Ensino, que son a organización e a creación de células políticas e sindicais dentro da emigración galega, española en xeral, galega en particular, tanto en Estados Unidos como en Cuba. En novembro dese mesmo ano, voa desde Miami ao porto de La Habana xunto con Castelao. A función de Castelao e de Luis Soto é conseguir crear conciencia sobre todo nas masas migratorias e tamén chamar a atención da responsabilidade que teñen os gobernos internacionais co que estaba sucedendo na guerra en territorio español. Soto fundamentalmente dedica os seus discursos a falar da importancia da cultura e da educación coa República, que realmente hoxe en día non hai dúbida que foi un gran avance e unha gran revolución que se produciu nese período. Durante estas xeiras, tanto en Estados Unidos como en Cuba, busca Soto a creación, como decía, desas células sindicais. Cando vemos na prensa de época e nos documentos que ten no arquivo Luis Soto, atopamos reunións en cada un das cidades e vilas ás que acuden. E ali créanse grupos políticos e sindicais próximos á Internacional Comunista. Por exemplo, no barrio de Harlem, onde había moitos galegos emigrantes, ali se vai reunir con eles. Por tanto, Castelao facía unha función, era un dirixente do Partido Galeguista, é un pintor, unha figura recoñecida, pero Soto fai, digamos, un traballo máis de base, de creación de organismos, de unha rede social e política a favor da República. Rematada a Guerra Civil, Luís exíliase en México. Durante a súa longa estadía naquel país, traballa reo por aglutinar os milleiros de galegos da diáspora arredor de plataformas en defensa dos principios democráticos. A creación do Fogar Galego no ano 1941 deu lugar anos máis tarde, no ano 1944, a creación da Alianza Nacional Galega, que acolleu a todos os galegos, sen excepción, defensores da liberación do feixismo en España e en Galicia. Cando el chega a México, continúa mantendo firme a mesma idea do fronte populismo, non? Xa coincide co inicio da Segunda Guerra Mundial, do conflito do fascismo en Europa, e el sempre mantén esa necesidade da unidade da esquerda fronte á ameaza que supuña o feixismo. El participa en todas as iniciativas de unidade que se producen en México, onde ele está exiliado e onde están a maioría dos dirixentes da República, que despois se trasladarán a Francia cando se produza a liberación. Pero México era o núcleo onde se concentraba os dirixentes do Partido Comunista, do Partido Republicanos, dos anarquistas, etc. El aí participa en todo este tipo de iniciativas, pero xa pon sempre un acento, que é o acento galego. Cando se crea a Junta Suprema de Unión Nacional, el subcrea, digamos, a Comisión Galega da Junta Suprema de Unión Nacional. Aquí tamén cando se inicia o traballo para constituir a Comisión Galega do Partido Comunista de España, que sería o xermolo do que el agardaba algún día que se convertise no Partido Comunista de Galicia. O mesmo sucede a nivel asociativo, cando se crea Fogar Galego, cando se crean, digamos, as sociedades de unidade de emigrantes e de exiliados que constitúan unidos unha fronte única contra o fascismo. Neste sentido, é unha das descripcións que definen a vida de Luis Soto, a unidade da esquerda fronte ao fascismo.
En suño de 1953, fúndase o Padroado da Cultura Galega en México, onde Luís Soto participa como vogal, chegando anos máis tarde a ser secretario xeral. No ano 1959, e co obxectivo de crear unha publicación de calidade onde participe o máis destacado da cultura galega naqueles momentos, nace en México a revista Vieiros, cun esmerado deseño do pintor Arturo Souto e cun carácter cultural antifeixista e galeguista, coa pretensión de servir de ponte entre o exilio e Galicia. É unha creación moi súa, moi da man de Soto. Ele é o principal responsable, o principal fundador e o principal impulsor. Pero antes houve unha audición radial en galego monolingüe en México, que creo que se chamaba sempre en Galiza, non estou moi seguro. É unha revista que se chamou Saudade, Verba Galega nas Américas, tamén monolingüe. O sea que Soto tiña a idea de que había que facer publicacións monolingües en galego. Prácticamente non era ningunha da emigración, non había, eran todas en castelán e en galego como moito. A Galicia, de Buenos Aires, todas eran. Pero esta non, esta Saudade foi xa monolingüe en galego. El foi a alma e o que sí que quixera dicir é que foi sempre Vieiros estivo unida ao Padroado da Cultura Galega de México. A revista estivo codirixida por Luís Soto e nas súas páxinas escribiron e participaron os mellores autores e deseñadores galegos do momento. Vieiros convírtese na publicación de maior calidade artística publicada na emigración latinoamericana e posteriormente na europea, a pesar de que a súa existencia perdura moi pouco tempo, xa que somente saen do prelo 4 números, o primeiro no verán de 1959 e o derradeiro na primavera de 1968. Era un esforzo persoal e económico enorme. Logrei sacar os números 3 e 4, pero como se me botaban en riba cuestións políticas, decidín abandonar Vieiros, por non poder atender todos os ángulos do traballo galego e, ademais, o meu traballo persoal. En 1960, despois de máis de 20 anos no exilio, Luís volve á terra. Chega a Vilanova dos Infantes aferrándose aos recordos. A mamá anda regando as roseiras do patio, onde moceara curros coa miña avoa. É na casa familiar onde encontra o seu cerne vital. Érgome na solana. O merlo, o meu amigo, no cotorriño da cerdeira, asubía o seu canto triunfal, nun tempo wagneriano de esperanza, pros desterrados, pros desacougados e pros vencidos. En Madrid, Luís contacta co Brais Pinto, un grupo de xóvenes estudantes e traballadores, fermento de galeguidade e ideoloxía prol das liberdades, e ese contacto coa xente nova espertou en Luís a esperanza de poñer en marcha un proxecto político en Galicia. Tiñamos en común pois unha certa insatisfacción con respecto ao galeguismo oficial liderado, máis que liderado, tiranizado, no sentido da palabra tiranía, é dicir, unha ocupación ilegal de algo que non lle correspondía, non? Por Ramón Piñeiro. Nós queríamos a reconstrucción do nacionalismo, é dicir, do concepto de Galicia como nación e con dereito á súa autodeterminación, que negaba o piñeirismo. Dicía que na época da Unión Europea xa non había que pedir a independencia de nada, nin a autodeterminación de nada, que esos eran antiguallas. Naturalmente veo a Revolución Arxelina moi a tempo para demostrar, e a vietnamita, para demostrarlle de que non, que estaba equivocado, non? Que estábamos na época en que había que romper as estruturas imperiais, incluída España, mediante movimentos de liberación nacional. E como non había partido, pois desexábamos que houvese máis que outra cousa. E ao mesmo tempo tamén Brais Pinto desexaba romper con determinadas formas de pintura, de literatura, que nos parecían regionalistas e pouco adecuadas para o noso tempo.
entón que había que romper que a pintura, digamos, que representaba o figurativismo de Colmeiro, demasiado amable para o noso criterio, debíamos poñer os ollos no suprematismo soviético en Malevich, non tanto na arte figurativa comprometida, canto na arte abstracta soviética revolucionaria. Nun cine tamén inspirado no cine, fundamentalmente no cine soviético, nesa línea tamén unha poesía que nos desexábamos e que nos practicábamos unha poesía máis ben conectada co existencialismo francés e co noso ídolo do existencialismo francés, que era que non uniu o existencialismo ao marxismo, que era Jean-Paul Sartre. 4 anos despois, en 1964, nace a Unión do Pobo Galego. Luís é un activista entregado, participa activamente no desenvolvemento da UPG, tendo relación directa cos que a dirixen en Galicia, encargándose desde México da impresión e distribución dos 2 primeiros números de Terra e Tempo, que ven a luz no ano 1965. Hubo moitas reunións en Madrid previas nas que participou xente de Brespinto, pero e outra máis, como Novoneira, poñen por caso. E fíxose unha organización que chegou a chamarse UPG, anterior á creación da verdadeira UPG, pero que non chegou ben a funcionar, porque houve polo medio a creación do Consello da Mocedade, que despois fracasou e fomos expulsados del, pero hubo unha organización que se chamou UPG, e aí están publicados os seus documentos. E despois, unha vez que fomos expulsados do Consello da Mocedade en 1963, nos reunimos xa formalmente con Luís Soto e con membros do Partido Galeguista da República, como Xan López Durá, con membros da dirección das Mocedades Galeguistas tamén da República, como Celso Emilio Ferreiro, e con Luís Soto, que xa non estaba no Partido Comunista de España, entón xa fixemos os 10 puntos fundacionais oficiais da historia do UPG e iso tirou para diante. Cando nace a UPG en 1964 é para cubrir un baleiro que deixara o Partido Comunista, un partido que tiña como obxectivo nada máis a caída da dictadura. A UPG ten outra misión, que a parte de loitar contra a dictadura, era crear un partido que cubrise as expectativas de crear unha conciencia nacional, de buscar un modelo de sociedade nova con alternativas para todos os sectores en Galicia, o sector agropecuario, o sector agrícola en xeral, para o mundo obreiro, para o mundo da cultura. Así que era un traballo moi difícil de facer porque eran moitas frontes. Fronte ao Partido Comunista que nada máis tiña un obxectivo, que era a caída da dictadura. Eran 2 modelos de partidos moi antagónicos, un de longo percorrido e outro máis inmediato. O de longo percorrido era o UPG, demostrouse no tempo que o nacionalismo organizado ainda existe, e o Partido Comunista, que era un partido dun percorrido moi curto, unha vez que cumpre ese obxectivo, desaparece. Hoxe o Partido Comunista non existe. Por lo tanto, estou falando deses 2 modelos e dun tempo histórico no que coinciden. E eu pegaba en cubrir ese baleiro que nese momento había e crear unha estrutura político-partidaria para un futuro ilimitado.
En maio de 1966 participa como organizador e orador no acto de despedida a Celso Emilio Ferreiro no Hotel Roma, en Ourense, convocatoria que se aproveita para denunciar as obras do encoro que anegou as fértiles vegas de Castrelo de Miño e Ventosela a favor do feudalismo hidroeléctrico de Fenosa, como definiu nese mesmo acto Otero Pedrallo. E aparte de que esa loita era tamén unha loita pola terra, unha loita, non se dicía ecologista naquele momento, pero sí unha loita de defensa da terra, e defensa do pequeno propietario frente ao monopolista, un modelo. Entón entramos a darlle contido político, fixemos panfletos, recollemos firmas, implicamos o clero concretamente progresista da zona do Ribeiro, de Ribadavia, participamos na organización das persoas, entramos en contacto cos abogados, concretamente con Amadeo Varela, tamén con Xosé Reza de Celanova. Estes díronos toda clase de apoio e de documentación e de todo. Neste momento dáse a circunstancia que Celso Emilio Ferreiro ten que abandonar o país porque está en unha mala situación económica e emigra a Venezuela. Entón organízase unha homenaxe a Celso Emilio Ferreiro que a UPG, fundamentalmente Soto e Amadeo Varela, o abogado, a UPG trata de convertir nun acto político aberto. Tivo un impacto importante na sociedade galega do momento o conflito de Castrelo de Miño. A xente sensibilizouse con que se fose a sulagar aquela veiga tan fértil, no? A verdade é que efectivamente foi a primeira vez que algo extraacadémico influiu dentro da universidade. Luís Soto foi un dos organizadores e dos oradores ali máis fogosos. Luís Soto penso que foi a figura fundamental. Sin Luís Soto probablemente non se teria organizado aquelo. Que Luís Soto era o que cualquier coisa era Luís Soto que resolvía. Era a armadanzas fundamental. Son anos de grande actividade política nos que Luís Soto contacta coa xeración máis nova da UPG, determinante na conformación teórica do nacionalismo contemporáneo. Hai dúas fases na UPG. Cando nace no 64, recolle a un sector de persoas que simpatizan con esta ideoloxía que defende moi ben Luís Soto, que é un pouco artífice dese modelo no que el tanto insistira cando militara no Partido Comunista e que non fora atendido. Era un número de persoas moi pequeno, hai que colocarse naquel tempo onde moi pouca xente arriscaba a súa vida, sobre todo a liberdade, por militar nun partido político. Así que eu coñecín aquela UPG onde ao mellor non había máis de 20 militantes en toda Galicia. Con isto estou a dicir que os que nos tocou facer a segunda parte foi, en primeiro lugar, non desmontar, pero sí sacar aquela xente que era maior da actividade política, colocándoos nunha función subalterna e buscarmos a maneira de incorporar a xente nova que aportaba maior capacidade de decisión, maior forza para loitar en situacións moi adversas. Así montamos unha nova UPG. E iso prodúcese a partir do ano 67, fundamentalmente. Eu tive a sorte de ter asumido un papel decisivo naquele momento, e nese papel tivo moito que ver Luís Soto. Cando Luís Soto viña todos os anos a Galicia,
Tiña a oportunidade de falar horas e horas con el sobre ese modelo de organización política que había que facer. Cando os meus predecesores non tiñan ese modelo, precisamente, era un modelo de galeguismo máis ou menos estruturado, pero non ben definido. E con Luis Soto eu teño as primeiras aprendizaxes de cal debe ser o partido que debemos crear. E lembrarei moi ben, sempre, toda a vida, aquelas viaxes que facíamos os tres, Ferrín conducindo e Luis Soto e eu na parte de atrás dun modelo Sinca 1200, caída a tardiña, eran 2 horas e media ou 3 que facíamos percorrendo estradas comarcais da provincia de Pontevedra para salvármonos da posible persecución da policía se estiveramos nun sitio estático. En novembro de 1976 prodúcese unha fonda ruptura na UPG que provoca a saída dun núcleo importante de persoas, entre as que se encontra Luis Soto, dando lugar en maio de 1977 a creación do Partido Galego do Proletariado. Estuve moi unido a él nesa época, nese período especialmente unido, porque él, con Soto, é quen lle propón o nome ao Congreso Fundacional do PGP, que creo que foi no 78, propón o nome de Partido Galego do Proletariado. Provisionalmente estaba chamando UPG Liña Proletaria, pero el convenciónos de que había que darlle un nome novo que non existise antes. En 1976, Luis Soto abandona o UPG cando a abandono eu. Un 10 de novembro de 1976, por serias diferencias con un sector moi importante da UPG. Por un lado, estaba a construción dun partido comunista. Franco morre, e hai que crear unha estrutura o suficientemente sólida no que é na estrutura como na definición político-ideolóxica. Os que me expulsan a min da UPG nese momento son frentistas. Non consideran que sexa necesario a creación dun partido de corte comunista. Por outro lado, o erro de todos aqueles era que, sendo frentistas, non sabían conxugar o que era un partido de vanguarda con aliados sectoriais. Nos considerábamos que era necesario establecer alianzas cos distintos sectores sociais do país. Pero para eso partíamos dun principio a priorístico, e era que, así como reivindicábamos o dereito á autodeterminación, á autoorganización, pensábamos que as distintas clases sociais no país non deberían ir no mesmo caixón. Os labregos non tiñan a mesma conciencia e os mesmos obxectivos cos traballadores industriais, poñemos por caso. Había un sector da pequena burguesía que non se sentía vinculada a ideoloxías nin frentistas, nin, por outro lado, do Partido Comunista. Eso significaba que había que reflexionar seriamente como organizar todos os sectores sociais con cada súa autonomía. E isto levaba implícito que en Galicia non podía haber un único partido nacionalista, tiña que haber máis partidos nacionalistas. Cando digo máis non digo moitos, digo alo menos 2 partidos nacionalistas, un de corte socialdemócrata e outro de corte democrática ou burguesa, e cos as tres estruturas político-partidarias cubriríamos o que é a estrutura social do país. Luis Soto entende ben eso, e ele tamén, lóxicamente, cando eu me vou,
el se vai, entón temos que empezar a crear as bases dunha nova filosofía política e creamos o Partido Galego do Proletariado, que tiña ese fundamento originario que tiña a UPG. A UPG no seu día creou a Asamblea Nacional Popular Galega, na que estaban sectores sociais do país que podían converxer porque tiñan uns intereses comuns, pero non eran os mesmos intereses que tiña a UPG, que era un partido de outro corte. En 1979 recolle en nome do amigo Carlos Velo, na casa de Rosalía, en Padrón, o pergameo de honra do Pedrón de Ouro. En esta viaxe, cando volve a Mondariz, a escola onde estivo de mestre, foi un día cheo de recordos entre os nenos e as nenas da escola. Pero a saúde de Luís é frágil desde hai moito tempo. Din os médicos que teño unha úlcera conservada desde hai moitos anos. E eu ben sei onde tivo a súa orixe. Apareceu nun palleiro no mes de agosto de 1936, cando me trouxeron á cova el pueblo gallego, onde se anunciaba o trámite macabro do meu consello de guerra. A min, que son un civil, un escolante, que fun á guerra de África e ende xamais disparei un tiro. A min é a quen fixeron traicións, pois eu non llas fixen a ninguén. Na súa derradeira viaxe a Galicia, ten un agravamento na súa saúde e en eses momentos cando decide escribir as súas memorias. Falece en México 79 anos de idade e moitos dos xornais da época fanse eco da triste nova. Luís Soto tivo unha vida intensa. Foi un home de profundas ideas marxistas que traballou arreo pola liberdade e pola democracia, polos dereitos sociais e pola lingua e a cultura do país como bases da identidade galega. O seu compromiso con Galicia e as súas xentes formou parte indisoluble da súa vida. A súa pegada quedará para sempre entre nós.